Os veterinarios da comarca detectaron patoloxías de fora da zona. Os profesionais dan algunhas recomendacións para que as mascotas non sufran en exceso os episodios de calor. O verán está a deixar un elevado movimento nas clínicas veterinarias do Barbanza. Os profesionais atenderon nestes meses numerosos casos, aínda que sinalan que o que máis notan está a ser Algunhas enfermedades que non estaban aquí na zona están empezando a aparecer. Pode ser que sean que veñan de fora cos veraneantes ou polo famoso cambio climático. Pois do tipo de telácia, que é unha mosca que deixa un gusano no ollo. E para combatelo hai medicamentos, aínda que non é habitual o seu uso para estes casos. O tratamento se dá aquí como preventivo, pero non para a telácia. Dase para pulgas, carrachos e todas estas historias, e tamén sirve para a telácia. Quitando esta casuística de enfermidades chegadas de fora, polo momento sinala que está a ser un verán tranquilo no referente ao tratamento de patoloxías. Sí, este verán, en cuanto a unha que é transmisible polos carrachos aquí na nosa zona, que é a babesia, debín de ver 2, 3 nada máis, confirmadas, porque algunhas, bueno, pois sospeitosas, pero non chegaron a verse na sangre, pero hai anos con moitas máis. Non depende do número de parásitos, de carrachos que son os que as transmiten, depende dos carrachos que están infectados pola babesia. Entonces hai anos que, bueno, pois habendo poucas carrachas, hai moita babesia e viceversa. O calor estivo moi presente este verán e quedan episodios aínda por vivir, polo que recalca a importancia de combatelo para evitar golpes de calor. O tema do calor, que se fala do golpe de calor, que é unha patoloxía moi grave, hai que ter en conta que non vai relacionada directamente ca temperatura, solo ca temperatura, o sea, pode darlle un golpe de calor con 25 grados. A xente, pois, cando se lle di isto, quedan como un pouco asombrados, non como con 25 grados. Pois sí, porque eles para disipar o calor necesitan evaporar a saliva que teñen na garganta. Entonces, cando hai moita humedade relativa, non dan evaporado, poden chegar a colapsar polo calor. Sinala que é bo darlle auga un pouco fresca, pero non excesivamente fría. Que beban auga tirando a fría, fresquiña, é boa cousa, pero non forzalos, para que non teñan unha neumonía por aspiración, porque pode chegar aos pulmóns. O de enfrialos por fora con auga fría é un contraproducente, porque o que faz é cerrar os vasos sanguíneos periféricos, que están dilatados pola calor, e están preparados para intentar disipar o calor, e ao cerrar eses vasos sanguíneos concentras o calor dentro do corpo. Pon tamén o foco nas pulgas que poden afectar as mascotas no verán. Sen embargo, os carrachos non danan aos animais tanto neste período do ano. Hubo moitos aí en primavera, este ano chegoulle ben. Outra recomendación que fai é a de endulzar os cans despois de darse un baño no mar, xa que o salitre pode producir problemas na súa pel.